Boas a todos e a todas. Hoxe vamos a ver como dividir o texto en columnas en Word. Primeiro de todo nos temos que ir ao botón que aparece como disposición. Nos vamos ao icono de columnas e para poder dividir o texto en columnas temos que seleccionalo primeiro. Si pinchamos en columnas nos aparece unha columna, dúas columnas iguais, tres columnas iguais, unha columna pequena á esquerda e outra máis grande á dereita, unha columna pequena á dereita e outra máis grande á esquerda e, como último, máis. Que se pinchamos se nos despliega un cuadro de diálogo onde podemos ver as columnas que hai preestablecidas, podemos inserir unha línea entre as columnas, podemos modificar o número de columnas, 3, 4, 5. Podemos modificar o ancho das columnas e cambiar o espaciado entre cada columna. Recordade sempre que o espaciado é dun párrafo, ou neste caso dunha columna, á anterior. E podemos aplicalo ao texto seleccionado a todo o documento ou a secciones seleccionadas. Tamén podemos poñer columnas de igual ancho, vale? E se lle damos a aceptar, imagínate, así, 6 columnas, unha línea entre columnas, ves? Se nos establece xa o predeterminado.